Isto é Radio Carcamán, a radio escolar do Colexio Torre na Illa de Arousa. Benvidos e benvidas, estamos en Radio Carcamán con Cristina, Martina, Zulema, Iván, Adrián e eu, Noela, a cargo da parte técnica. Ola, son Martina e non sei se sabíades que Xoel Otero, que estivo neste cole, recibiu a medalla de prata de heptatlón. Noraboas, compañeiro. Ola, chamome Adrián e quero vos contar que a Illa de Arousa pide protección para a mámoa do areoso. Tamén vos quero contar que hoxe hubo unha alerta vermella. Ola, eu son Zule e vou vos falar sobre os partidos do CB Dorna. O Dorna Camping Salinas xogará contra o Giraldo no pabillón do Torreilla o día 1 de febreiro de 2025. O Dorna Lavandería Confianza xogará contra o Trivium CLB a Cortegada no pabillón do Torreilla o día 2 de febreiro de 2025. O Dorna Varadoiro do Xufre xogará contra o Boa Vila Básquet no pabillón do Torreilla o día 2 de febreiro de 2025. O Dorna Restaurante Meca xogará contra o Seguro Real e Carril a Cortegada o Pombal o día 1 de febreiro de 2025. O Dorna Areoso Kayak Suc xogará contra o Xumen Cambados Negro no pabillón do Torredilla o día 1 de febreiro de 2025. Falando de deporte, onte martes 28 de xaneiro, no noso cole comezamos co programa Xogade, buscando fomentar a convivencia entre os centros e o deporte na comarca. Os primeiros en visitarnos e xogar conosco foron os nenos e nenas de terceiro do CEIP Corbillón, en Cambados, co seu profe Sergio. Xogaron a minibásquet, dodgeball, xadrez, minibalomán e outros xogos. Continuamos coa actividade hoxe mesmo, e son os nosos alumnos e alumnas de sexto co profe Manu os que visitan o CEIP Viña Grande de Deiro ao alumnado da mestra María. Ali practicarán minibalomán, badminton, minibásquet, dodgeball, fútbol sala, xadrez e varios xogos máis. Encántanos o deporte e facer amigos e amigas. Oxalá estes encontros se convertan en tradición. Certo, Zule, xa que falas do noso cole, quero recordarvos que o patio do noso cole ten moitas posibilidades de xogo e queremos recordárvolas para que as podades disfrutar todas. No pabillón podemos xogar ao cótbol e o tenis de mesa. Se non sabedes as reglas do xogo, podedes botarlle un ollo no blog do profe Toño, F. Torreilla. Na pista central, xogos tradicionais pintados, pabillón de quinto. O dodgeball, o botebol, as chapas e os trompos están na pista cuberta. No portalón verde grande podemos asestar no capazo. E na porta verde temos os xogos de madeira. Non hai excusa, móvete e pasa ben. Ola, son Iván e vou vos contar unhas noticias. O Celta está en malas condicións, co Iago Aspas lesionado e coas saídas de Mingueza do Ubicas. Falando doutra cousa, a corrosión marina obliga a cambiar a cuberta do Salvador Otero. Lembradevos que os xoves haberá proxección no auditorio grazas ao Cineclub Entre Cortiñas da Arousa. Para rematar este informativo, queremos mandarlle miles de millóns de apertas á profe Mila. Desexamos que te recuperes pronto. Moitas apertas tamén para todos e todas as ointes de Radio Carcamán. Ata o próximo directo. Adeus.